Bueno, pois estamos tanto con Suso como con Juan, digamos que os creativos deste xardín que estades a facer aquí no pé da cepa da ponte. Suso, comezamos por ti, explícanos, xa nos comentaras nun principio o que íades a facer, pero ahora estades xa en plena faena. Sí, bueno, xa levamos aquí unhas semanas, tanto Juan como eu, e o que fomos desenvolvendo foi, bueno, o traballo del que de cantería, que xa se contará el, e nosa parte de xardinería que de momento non é coas plantas, senón é coa elaboración dos camiños de paso que atravesan o xardín, máis agora estender a terra, colocar a terra e o sistema de regadío que en breve o empezaremos, e unhas farolas que se están colocando, que as colocará o Concello, que tamén están agora xa previstas para esta semana. Entón, o noso traballo agora realmente non é de plantación, senón de preparación e de instalacións, non? Digamos que ides a condicionar o que aquí Juan está preparando. Juan fai a parte sólida de pedra, cantería, etcétera, e todo o mobiliario que ten que introducir, e nós un pouco vamos acompañando na medida do posible para ir adiantando o traballo, e despois, cando o remate, pois nós instalaremos pois, o césped, as plantas e todo o que sería o verde, non? Juan, a verdade é que xa está bastante avanzada a obra. Nun principio, como topaste isto cando chegastes aquí? Bueno, a verdade que este xardín non tiñamos un proxecto concretado de todo, o que si tiñamos claro Suso máis eu e a directora era que íbamos a facer unhas mesas de xogos, no? Mobiliario e os bancos para poñer aquí. Entonces, a raíz desas primeiros elementos, pois foi cando empezamos a mirar a posibilidade de facer, bueno, pois uns círculos, unhas entradas e salidas nos camiños e tal. E foi un poquinho así. Que pasa? Que unha cousa pide a outra, entón, cando nos descuidamos, agora, claro, isto pide aquí agora unha iluminación, agora pide non sei que, entonces, desde a idea esbozada inicial a ahora, pois a verdade que xa levamos feito cambios, non? Cambios que vamos facendo sobre a marcha porque, bueno, o tempo tamén se bota, non? Son 6 meses que temos ali no taller de cantería estamos co mobiliario todo que vamos a baixar esta semana, xa queríamos baixar as mesas e os bancos para instalalos xa. Estou un poquinho ás pensas do sistema de riego que ten que colocar Suso, entre esta semana que ven debíamos de ter o mobiliario todo montado. Imagínome tanto pola parte tanto de Suso como de Juan, que isto nun principio, a primeira parte, digamos, por decirlo así, en taller, para ver o que se vai a facer, os deseños, empezar a traballar e logo sae a posta en marcha aquí no propio sitio. Sí, no meu caso había moito que preparar no taller, entonces teño dividido a xente, non? E hai xente que está ali no Obradoiro pois preparando, xa te digo, estas pezas e todo. E depois aquí tamén foi un poquinho complejo a colocación do bordillo, porque aquí co bordillo tivemos moitos problemas porque tiñamos que enlazalo cas aceras, con esta que ves aquí non hai problema porque está ben dereitiña de pedra, non hai problema. Pero as de alá, que están pegadas aos árboles, pois están levantadas, están aí baixadas, tuvemos que tocar un poquinho nesas aceras para enderezalas un poquinho e adaptalas á línea que traíamos do bordillo. E logo xa miras que hai entradas e salidas por todos lados, hai moito corte, moito ángulo que facer no bordillo, iso quizá, polo menos desde a miña perspectiva que tiña de acabar antes, pois enrodou un poquinho facer tantos cortes e facer tantas entradas. Pero, bueno, o resultado agora miras que... No, a verdade é que sí, do que era esta zona, unha zona morta, ainda que sí que había un xardín, a estaros en día como a temos, Suso, pola túa parte, pola parte das plantas, do verde, que é o que ides a meter, que vai levar? E aquí se vai a facer unhas zonas que le van a levar césped, xa precultivado, xa para colocar xa directamente, sin o que se chaman os tepes, e despois habrá zonas máis pequenas que se colocarán arbustos dándolle un pouco de colorido, non? As zonas máis amplias serán para césped, para facer superficies, bueno, lisas, para darlle un pouco tamén de amplitude, non? A idea un pouco que estaba no principio, que foi salindo así, de falar en moitas días, unha era que o xardín se podera atravesar, porque era evidente que se pisoteaba de forma constante, entonces, vamos a facer os camiños para que as persoas vayan por onde queiran, e despois superficies de verde para darlle amplitude, non? E, bueno, as zonas máis pequenas se dedicarán a arbustos, eso, intentando darlle color e vida, non? Porque é un pouco de realce, non? A todo isto. Unha pregunta xa pos dous, canto tempo estipulamos máis ou menos o remate desta obra?
Home, non sei o tempo que lle vai a levar a Suso o seu traballo, pero eu penso que dentro de 15 días debía estar rematado. O sea, ao final deste mes debía de estar rematado. El colocará o mobiliario, despois teño que instalar o sistema de rego e a plantación, o sea que estamos facendo tamén ese camiño de aí, que, bueno, vai despacio, pero, bueno, intentaremos facelo en esos 15-20 días e ten que estar, porque temos o tempo tasado. Pois moi ben, moitas gracias, tanto a Suso como a Juan. Gracias, sobre todo, polo traballo que estades facendo e veremos o resultado final en poucos días. Nada, ánimo, darvos as grazas por colaborar e, sobre todo, polo bo traballo. Graciñas. Gracias a